se negocia, es que ven fixado no Real Decreto. A decisión está tomada e non está suxeito a negociación o feito de excluir a alguén máis dos que xa están excluídos da medida inicial que afecta a 32 dos 45 traballadores que teñen unha relación coa Diputación definida como de laboral indefinida. Haberá unhas propostas, imagino que do representante dos traballadores e por parte do representante da Administración, pois se estudiarán. Manuel Baltar hacía estas declaraciones durante la presentación del libro Galegos de Ourense, en el que se recogen las biografías de ilustres ourensanos y que promete tener al menos una segunda entrega. Que unha forma de deixar patente a pegada decisiva de moitos ourensans, de deixar que esa semente as novas xeracións sigan aprendendo deles e que se vexa que fixeron cousas importantes. Isto evidentemente é un interés peculiar da provincia, o falar, o recoñecer o traballo e o legado de ourensáns ilustres. Podemos hablar de un montón de ourensanos ilustres que bien nacieron aquí o bien nacieron fuera, pero luego tuvieron su principal actividad en la provincia de Ourense, ¿no? Lo que podemos decir de este libro es que son todos los que están, aunque no están todos los que son.